Para César Taboada, Ramón Cabanillas foi unha figura clave na revitalización de Galicia. O seu retrato é unha homenaxe desta volta a través do deseño gráfico, partindo dunha bella fotografía. Esta é unha trama feita a partir de un Illustrator, pois é como moi movida, entonces ten moitas posibilidades, bueno, eu de alguna maneira a través do deseño quasi fotográfico, un pouco libre, do que é o icono máis recoñecible de Ramón Cabanillas, que se ve sempre ca boina e tal, se ve, digamos, nas portadas dos libros e todo isto. Eu fago, non sei, pois unha interpretación postmoderna, post-pop, no sentido de que, bueno, que ten unha imaxe con colores estridentes, con colores tal, como multilevas tamén, colores de actualidade, que antes non se veía moito. O fuxia neste tempo non se empleaba, era unha cousa totalmente rara. O turquesa en unha lámina era dificilísimo, eu que sei, o amarillo indio, pois tampouco se utilizaba moito, simplemente eran os papéis que se convertían en amarillo indio co tempo. Pero, bueno, eu penso que Cabanillas quedaría sorprendido e non sei se lle gustaría ou non podo aventurar. Taboada quixo cambiar o esquema e darlle unha nova imaxe a Cabanillas.